Porque é curioso e me parece moi ben que cada vez que, como representante do BNG, veño a este Concello a solicitar o uso de un local para un acto, se me entreguen as chaves do local e se me faga asinar un documento conforme a recibo. Me parece totalmente correcto, pero si se controlan unhas chaves, tanto máis, pero tanto máis e máis e máis, temos que controlar alá onde se fan os traballos e como se fan. Partido Popular. Bien, nosotros no nos vamos a oponer tampoco a ninguna obra que sea interesante para nuestro concello, independientemente de la problemática que surja detrás de ella. Creemos que es algo que hay que mejorar y evitar, y es un ejemplo de la forma de trabajar del equipo de gobierno. Sí que echamos en falta que una vez que se detecta el posible error, entiendo involuntario, no sé de quién, pero voluntario, de que provoca estos cambios de planificación, que no se haya consultado, al menos con nosotros no lo han hecho, no sé si con el resto de las formaciones políticas, en el sentido de planificar o buscar opciones de ejecución de obra con ese dinero que realmente había que destinar a otras distintas de las que ya estaban afectadas. Pero bueno, es su forma de actuar y es su responsabilidad al respecto. Bueno, se explicou que o proxecto ten un título e non podemos salirnos do título, e o título é arranxo das dúas melloras das estradas en San Lázaro, Antón Paz Míguez e acceso dende Cepso Luciano Rieiras ao Centro de Saúde, e, por tanto, tienen que ser obras semellantes ás que se modificaran. E arranxamos as vías rúas dunha estrada en San Lázaro. Non podíamos asfaltar en Santa Cruz, nin podíamos no Maño, onde fora, tiña que ser ali. Entón non había moitas posibilidades. Se fixemos a obra físicamente máis cercana que hai, porque queda o visto da Diputación. Efectivamente, douse esa circunstancia, a empresa que cometeu o erro asumiu o erro e sabía que si queríamos non lle pagamos ese traballo. Non será un problema porque non sabíamos moi ben como solucionalo, e se solucionou consultando ca responsable de plans de obras da Diputación, e que nos indicou que era o que debíamos facer, retirar a obra do proxecto, para poñer unha modificación, e o feito de pagarle unha outra empresa que fixo ese traballo e que foi, eu estou seguro, de forma involuntaria, douse a circunstancia de que lle tínhamos solicitado un orzamento para o arranxo desa pista e se confundiu entre dúas pistas porque as dúas tiñan un muro de contención e xurdiu esa confusión. Creo que estamos a tempo de arranxalo correctamente, se lle pagou a obra, ou se lle vai a pagar a obra que fixo a precio de coste, sin beneficio industrial e o máis reducido posible que foi que ele aceptou que era capaz de rebaixar. A nos pareceu ben, a vostedes tamén, porque se aprobou antes na recoñecemento do Estado Judicial Decreto, e, bueno, pois ao final foi o que queda por facer. Ese control existe, o que pasa que a obra se fixo e cando fomos a mirar estaba feita, era moi rápida, non era para tanto, era un asfaltado de uns 20 metros que se fai prácticamente no día. Erro por parte dos técnicos municipais pudo haber, debería haber unha comprobación in situ no mesmo día. A conversación se tivo lugar nas dependencias municipais. A comprobación posteriori serou o erro a hora de facer a finalización da obra. E se veu obrigado, evidentemente, a asfaltar a que non asfaltar. Tuvo que asfaltar as 3 pistas que lle correspondían e a maior é esa. Se les planteou unha comisión de seguimento, se les parecía oportuno pagarlle ou non, se leva ao Centro Judicial de Crédito e está aceptado. Unha situación que non debería de repetirse e seguramente nosotros nos concellos da Coruña tienen pasado cousas máis increíbles ou creíbles, pero bastante peores que estas en canto a obras se refire. Pero, bueno, isto ao final ten unha solución que non repercute negativamente no Concello. A obra se fixo, hasta veu ben porque era moi urxente, estaba moi deteriorada, e agora faremos outra que é alternativa. Ten a palabra? Non é? O PNG? Sí, estou seguro que en outros concellos da Coruña pasan cosas máis malas, peores e mellores que neste concello, pero a nós, ao BNG, polo menos da Pobra, nos preocupa este concello que é onde nós vivimos, o que nos preocupa. Insisto, si para retirar unhas chaves dun local social se asinan documento, e me parece ben, insisto, o menos que pode haber
e dar unha orden por escrito e aclarando situación, con número de contrato, cando se asinou, importe, algo que quede reflexido, donde se reflicta que o que se falou entre dúas personas. Ese documento, ese procedimento ten que existir. Se non hai, teñen que facer. E o único, nós, claro que imos a votar a favor destes dous pagos e da solución destas cuestións, pero vostedes é de esperar que adquiran o compromiso de establecer un sistema para que este erro que se dou agora non se dé nunca máis. É que é eso. Nós imos a votar a favor, pero vostedes acepten que algo se fixo mal e que, por tanto, teñen que propoñer incluso agora que mismo, porque supoño que xa pensaron que é o que pensan facer para que ninguén vaya pola pobra adiante buscando onde hai unha obra que ten un muro de contención para botarlle ali o chapapote en riba. Punto. Nós imos a votar en conciencia e favorablemente a esta cuestión para que non haya un problema engadido ao noso Concello, pero vostedes deberán asumir que se houve un erro terán que presentar ou propoñer a estes concelleiros que van facer no futuro para que isto non se dé nunca máis. Por o Partido Popular. Bien, pues coincido realmente que la explicación es la que es, todos suponemos que es un error sin intención ninguna, pero la realidad es que una vez puesto de manifiesto lo que ocurre, tiene que ver las medidas correctoras necesarias para hacerlo, por un lado, y por otro lado creo que tiene que tener la suficiente humildad para reconocer que las cosas no se hacen bien, no justificar en que si otros sitios lo hacen peor o no. Creo que si lo que buscamos es hacer las cosas bien, lo mínimo. Y primero es reconocer que no lo hemos hecho bien, tener humildad para reconocer los errores y después poner los medios o los controles necesarios para que este tipo de eventos que probablemente nadie suponía que iban a ocurrir, pues no vuelvan a ocurrir. Bueno, efectivamente, o erro se dou, pero foi máis por parte da empresa, ainda que sí, repito, o aparellador ten a obrigación de ir ali facer ata de replanteo xunto coa empresa promotora, ou co técnico da empresa promotora ou con quen sexa. Pero quero deixar claro que non é un presuicio para o Concello. El tuvo que asfaltar a outra pista e, se quixéramos, non lle pagábamos esa obra e teríamos un beneficio total para o Concello. Pero a nós non nos pareceu xusto, o propuxemos e se aceptou tamén por parte da oposición. Bueno, votamos entonces a proposta. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é outra modificación e que ten a ver ca anterior, claro. Porque modificando o proxecto anterior, que do acceso CEI Saustino Regueiras, pois hai que modificar esta outra que se refería a este proxecto que se refería a eso. Non ten máis, se refería tamén a esta zona. Se asfalta unha zona que non estaba previsto noutro proxecto, que estaba previsto neste, se cambia e de tal forma que se asfaltarán agora, se repoñerá o pavimento de prácticamente todos os accesos ao CEI Saustino Regueiras. Ao CEP Saustino Regueiras. Ten a palabra? Bueno, xa falamos no punto anterior, pero o aparejador municipal que, por favor, que vixie as obras a cada unha delas, que non nos poñamos en mans dos contratistas, que uns poden ser moi honrados e incluso facer máis do que está orzamentado, pero outros igual non son tan honrados. Entonces, que, por favor, a súa misión pagámoslle para que faga os proxectos e despois os vixíe. Pois que os vixíe, por favor. Esa sería unha medida correctora. Por venir. Ben, na medida que, como acaba de decir o señor alcalde, esta proposta é consecuencia da anterior, vale todo o anterior, non vou a repetirlo para non alongar a cuestión. Muchas gracias, por Partido Popular. Votamos entón, bueno, algo máis? Votamos a proposta, por favor, e se aproba tamén por unanimidade, e pasamos ao punto 13, que é a ratificación do convenio do Obradoiro con Rianxo de Castelao a Belinclán. Ten a palabra a Concelleira de Dinamización Económica e Emprego. Bueno, pues desde o Concello está solicitando unha subvención para un obradoiro de emprego, neste caso, pues unha que se vai desenvolver co Concello de Rianxo, un obradoiro en 2 módulos, un forestal, relativo á conservación e mellora dos montes, e outro de promoción turística e información ao visitante. Sería, pois, 960 horas en cada módulo de formación en prácticas e implicaría a 7 xóvenes de garantía juvenil que estean inscritos no programa de garantía juvenil da Pobra do Camiñal e 8 no caso do Concello de Rianxo.
a palabra ao voceiro socialista. Que me parece ben, non teño nada que obxectar de todas estas cousas que se fagan pois, para que haga un futuro mellor para persoas que non teñan emprego, pois me parece ben. Muchas gracias por venir. Ben, lóxicamente imos a votar a favor, a pesar de que algúns datos están, bueno, que nos gustaría ter unha información moito máis detallada, como falamos nas comisións informativas, pero ben, se acordarán os compañeros da corporación de que nos, o BNG da Porra do Caramiñal, trouxe precisamente unha moción advertindo ou recordando da existencia desta línea de subvencións, solicitando que se acudira elas. Partido Popular. Nós tamén vamos a votar a favor porque entendemos que cualquier ferramenta que sirva para dinamizar e, sobre todo, para dar formación ás persoas do noso concello son interesantes. Por o goberno, algo máis que decir? Moitas gracias. Votos a favor. Fíjase con por unanimidade e pasamos ao seguinte punto do orden do día, que sería unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre o reconhecemento do escritor Anxo Rei Ballesteros. Ten a palabra o portavoz. No pasa nada. Bueno, vamos a ver. Sencillamente, esto é un pouco un intento de cortar ese nudo gordiano que levamos arrastrando desde fai bastante tempo, que comenzou ca solicitude deste grupo municipal de honrar a Anxo Rei Ballesteros co título de fillo adoptivo e darlle o seu nome a unha rúa deste concello. Pasaron desde aquela, falamos moitas veces en esta corporación, en este pleno e en estas mesmas ocasións sobre esta cuestión e todo quedou un pouco en suspense cando na votación definitiva ao respecto e depois de obter a nosa moción a maioría absoluta do pleno, pois houve manifestacións aquí por parte do secretario, se mal non recordo, dicindo que o segundo punto, o segundo acordo quedaba modificado de algún xeito por o primeiro e, polo tanto, se non iba arre, non iba só. Así que, ben, decididos a que polo menos saquemos adiante unha parte do recoñecemento que entendemos merece a Anxo Rei Ballesteros pola súa obra e pola súa vida que pasou neste concello, traemos a consideración do pleno a proposta que vou ler. O Goberno Municipal homenaxeará ao escritor Anxo Rei Ballesteros poñendo o seu nome a unha rúa do concello. O socialista. Isto só falamos nas reunións que tuvemos, bueno, pues para facer o expediente, falouse de poñer a rúa da rotonda do Náutico por detrás do colexio Fernández Varela. Digo eu, se se mantén, se a proposta sigue sendo a mesma, ou se se vai a cambiar de rúa, eu non teño problema en apoiar a moción, pero, bueno, se se podía concretar, pois eu creo que íbamos adiantando o camiño. O Partido Popular. Toca antes ao goberno, sí, por orden. Ben, nos manifestamos a nosa intención de votar favorablemente porque xa o fixemos con anterioridade e, como dixo o voceiro do BNG, por, bueno, circunstancias, pois estamos outra vez aquí con isto. Bueno, a proposta da rúa, pois a que vai adiante parece ser a que fixemos desde o goberno, que era dende a rotonda da entrada do Peirao ata xusto a Plaza de Bastos. E, bueno, sí, claro, imos votar afirmativamente. Partido Popular. Nos xa manifestamos tamén no seu momento que non tiñamos ningún problema en poñer unha calle unha distinción a Anxo Rei Ballesteros e por eso vamos a votar a favor da moción. Algo máis? No, solamente que concretemos exactamente o inicio e o final da rúa. Me entenderá a concelleira porque hasta xusto a Plaza do Mercado non o inclúe, se inclúe o mercado ou non. Supoño que, me entendo o que quero dicir, non? Usted acaba de decir que ata o mercado justamente, eu entendí na pasada cando se falaba sobre esta cuestión que iría dende a rotonda do Peirao Vello ata o remate, digamos, hacia o sur da praza do mercado municipal e, por lo tanto, que se concrete a punto.
Procedemos entonces a votación. Votos a favor da moción. Apróbase por unanimidade. E pasamos á seguinte moción, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE sobre a ordenación de apartamentos turísticos ou vivendas turísticas e vivendas de uso turístico en Galicia. Ten a palabra a portavoz. Tanto a Asociación de Viviendas Turísticas de Galicia como a Comisión dos Mercados e Competencia solicitan que se eliminen ou corrixan algúns dos aspectos que recolle o decreto xa aprobado, o que ao seu xuicio atenta contra a libre competencia. Queda prohibido alquilar vivendas turísticas por habitacións. Se o usuario desexa alquilar por as estancias, o inmoble deberá establecerse como pensión. Todos os propietarios de pisos ou vivendas que se aluguen por períodos inferiores a 30 días e un mínimo de 2 veces ao ano deberá darse de alta como vivenda turística. Ao que se pide ao Pleno é tomar en consideración os requerimentos da Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia e inspeccións realizadas polo sector para modificar nos termos precisos o decreto polo que se establece a relación de apartamentos turísticos, vivendas turísticas e vivendas de uso turístico da Comunidade Autónoma de Galicia. Ten a palabra o Kim. Sí, ben, nós vamos votar favorablemente a esta moción. Efectivamente, hai a este decreto, de momento, agardemos que nunca Galicia non é reino, seremos república. Bueno, pero entón, a este decreto da Xunta de Galiza, efectivamente, a competencia de puxo reparos, e curiosamente, esta moción foi presentada o día 10 de maio, curiosamente ese mismo día ocorreu unha cousa bastante extraña, non? No exercicio da administración pública, é que o propio goberno galego tuvo que emitir unha instrucción interpretativa do propio documento, co cal recoñecía que efectivamente o regulamento este pois tiña moitas lagoas e moitas deficiencias. A día de hoxe tamén salía, creo que era hoxe ou onte, nos medios que se vai abrir, efectivamente, aquí se solicita na moción un período de contactos co sector para aclarar as cousas confusas que hai, e, dende logo, a nos parece que a realidade é bastante variável no conxunto de Galiza, non é o mismo as vivendas turísticas nun sitio como podemos poñer o exemplo o Sanxenxo, como, por exemplo, a Guarda ou o Rosal, onde a actividade turística e económica é dunha forma moi distinta. Por lo tanto, eso tamén se ten que recoller a distinta realidade que hai no noso país, e, por lo tanto, a nos parece que, efectivamente, que hai que abrir ese período de comunicación para facer un decreto que realmente non sexa lesivo para os intereses do turismo e que tamén, efectivamente, regule, porque o que sí tamén é certo e hai que recoñecerlo aquí, que hai moitas situacións tamén bastante, non vamos a decir irregulares, pero sí de bastante abuso, con alguna destas cuestións dos pisos así de aluguer para veraneo, e, por lo tanto, sí que unha certa regulación necesita. Pero, bueno, en fin, o que aquí se propón nos parece razonable, vamos a votar a favor. O Goberno? Nos vamos a votar a favor. O Partido Popular? Bien, pues nosotros vamos a votar en contra. Entendemos que al final es un sector que hay que regular, la regulación es muy sencilla, lo único que se exige es existir un registro de la vivienda con la documentación correspondiente, un registro de un teléfono de emergencias, hojas de reclamación y un seguro civil de responsabilidad para todas las viviendas que eso en un plazo de menos de 30 días se alquilen un par de veces al año. Creemos que no tiene ninguna dificultad, entendemos que puede haber algún ciudadano que tenga alguna problemática con esto, pero los requisitos creo que han sido en su momento puestos al público, consensuados con distintos organismos y asociaciones que actúan en este ámbito, y creo que lo importante es regular una actividad que se está dando muchos problemas en otros sitios, sobre todo por la carencia de regulación o por saltarse la misma. Entiendo que hay problemas con la Comisión Nacional del Mercado, pero también hay cauces ya abiertos para tratar de solucionar los posibles diferencias de interpretación que pueda ocurrir, igual que hoy se ha hecho una aclaración de interpretación, porque realmente si había problemáticas de interpretación, pues para eso se hacen las aclaraciones, para que no dé lugar a malos hábitos. Pero sí que volvemos a manifestar que votamos en contra porque entendemos que lo que hay es que regular una actividad y los requisitos que se establecen para documentar los pisos turísticos no son tan exigentes como para echar abajo. Y también reconocemos que la gente que alquila habitaciones
en vivienda es una actividad totalmente distinta y que tendrá que tener su cauce de legalización. Creo que lo importante es que las cosas se regulen lo mejor posible, reconociendo que nunca va a ser perfecto para todo el mundo, pero creo, a la vista del decreto y a la vista de las implicaciones, no tiene una complejidad tan grande como para poner tantas soledades al mismo. Por socialista. Bueno, o decreto aprobouse precisamente o día 10 de maio e o día 10 de maio foi cando se tuveron que sacar as instruccións. Non é fácil poder inscribirse no registro en turismo, non é nada fácil. Primeiro, porque hai vivendas que non teñen, moitas vivendas que de hai 20 anos para lá, en adiante, non teñen licencia de primeira ocupación. Nalgúns concellos neste non hai problema, que nese están dando os certificados de que non teñen ningún orden de derribo ou ninguna ilegalidade, están dando a que se lle pide os certificados, pero hai outros concellos que se negan, e sin ese papel é imprescindible darte de alta. Despois, cando vas ao registro, tens que levar a tua documentación, co teu documento, e incluso tens que ter a obligación de ter registrada a casa. A ver, a casa, non todo o mundo, hai escrituras antiguas, que non todo o mundo ten o registro feito, teñeno as vivendas novas, pero estamos falando que hai moitas casas de aluguer que non están inscritas no registro. Se non teñen ninguna hipoteca, pois antes non era obligatorio, agora creo que tampouco sigue sen ser obligatorio, vou telas, pero non, hai moita documentación en Galicia que ainda non está totalmente legalizada ou perfectamente legalizada. Incluso a Guardia Civil teste que ter un documento coa Guardia Civil, de todos os visitantes que entran, tes que cubrir un documento. A Guardia Civil comprometeuse a poder facelo por internet, a Guardia Civil non ten idea. Non ten idea porque a Asociación de Vivendas Turísticas está intentando dirixir a liturga a todos os propietarios de vivendas de aluguer. E non teñen nin idea, o sea, fácil non é nada. E o que se está facendo é que se regule, evidentemente, e que se declare polos cartos que se ingresan por esa actividade no IRPF ao cabo do ano. Pero o que se está facendo que cando non tes documento, cando non tes documentos para poder presentar, o que estás facendo é promocionando o mercado negro das vivendas turísticas. Non pondrán anuncios, porque si tamén, os que se anuncian en Airbnb, a Xunta de Galicia vai tamén os funcionarios ou alguén que desina, mira, e xa hai multas de 3.000 euros por anuncio sin estar registrado. O sea, fácil non é, e o que está facendo con esta cuestión poñendo complicado, porque non podes recoller todos os documentos, incluso en algúns concellos e máis as comunidades de propietarios poñen pegas e non poder alquilar a vivenda turística. Hai moitísimos gestións que hai que facer que non son fáciles, e que precisamente a Asociación de Vivendas Turísticas o que quere é que aflore todo ese mercado e que este legal. Non se pretende estar o que ao mellor circula por aí que se quede o mercado negro, non, querse legalidade, querse pagar o que se cobre as ganancias por esa actividade, pero que che permita facelo con facilidade. E non se permite, incluso, se un fillo gestiona a casa dun pai, ten que ter unha autorización do pai en cuestión de que lle dá autorización para gestionar. É un papeleo inmenso e non fácil en todos os concellos. Por Unidad, por Goberno, por Partido Popular. Bueno, si el papeleo no es fácil tener una vivienda registrada, algo que es obligatorio para todo el mundo, y si un particular no lo tiene, no creo que sea responsable de la administración, es la obligación de cada uno tenerlo. Si algún ayuntamiento no es diligente en la expedición de algún documento, pues tampoco creo que sea un tema genérico. Creo que lo importante es regular un sector que, oye, está cambiando de una forma exponencial y que está incluso causando problemas en muchos sitios. Si alguien dentro de una comunidad no puede tener un piso turístico, será probablemente porque el reglamento interno de la comunidad no se lo permite. Eso, la ley no puede sobrepasar los ámbitos que realmente le competen. Creo que la regulación es bien sencilla, es darse de alta, tenerlo documentado
y cumplir una serie de normativas que son sencillas. Es decir, los usuarios tienen que estar registrados a nivel de la Guardia Civil o a nivel de cualquier registro público porque tienen que estar identificados igual que en cualquier otro centro de hospedería o hotel y tienen que tener un seguro de responsabilidad civil para acometer la responsabilidad que puede ocasionar una actividad que está realizando donde obtiene un beneficio. Entiendo que pasar de una no regulación a una regulación siempre es complejo y complicado, pero también entendemos que al final los requisitos son fácilmente salvables para que realmente hacer las cosas de una vez que esté bien. Algo máis? Esta foi unha lei a proposta do lobby hotelero, sobre todo o lobby hotelero de Sansenso, evidentemente non quería a competencia das vivendas turísticas e estas son as consecuencias que están a vivir os donos das vivendas turísticas. Non é obligatorio estar registrado é conveniente, pero non é obligatorio ter a vivenda inscrita no registro da propiedade. O ter o seguro de responsabilidade civil son 50 euros e tampouco supoño que a ningún propietario de vivendas turísticas esa sea a problemática. A problemática é a cantidad de documentación que hai que aportar para que te registre. Procedemos entonces a votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada a moción. E pasamos ao seguinte punto do día, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa ás necesidades de investimento por parte do Estado no noso Concello. Ten a palabra a señora Cristina Andrade. Ben, esta moción ven motivada porque nos orzamentos do Estado para o ano 2017 non solamente se reduciu a cantidade de investimento total en Galiza, que recortada aproximadamente un 34%, queda investimento para Galiza neste exercicio 924 millóns de euros, é a partida máis baixa dende o 2004 e desde logo comparado cos 1.363 millóns do 2016 e cos orzamentos de outros anos, pois se ve que a partida é de todas insuficiente para afrontar os gastos relacionados co Estado, os investimentos que Galicia necesita. Concretamente, no caso da comarca do Barbanza, hai unha serie de obras comprometidas desde hai tempo por parte do Goberno do Estado que non aparecen refletidas nestes orzamentos do ano 2017 e, concretamente, no Concello da Pobra do Caramiñal, todos sabemos que hai dúas obras das que se afrontou unha primeira fase, dúas obras que, por certo, se conseguiu incluir nos orzamentos do Estado grazas ás xestións dos deputados e deputadas do BNG no Parlamento do Estado, negociando precisamente con gobernos do Estado en minoría, como fixeron este ano os deputados do PNV, que conseguiron recaudar unha serie de beneficios para o País Vasco que ningún deputado ou deputada representando a Galicia foi capaz de conseguir para Galicia, de negociar para Galicia. No caso da Pobra, como dicía, hai dúas segundas fases comprometidas e que non se executaron nin aparecen nos orzamentos do 2017 tampouco, porque non apareceron xa no dos 2016, a pesar de que se presentara unha emenda solicitando a inclusión destas segundas fases. Trátase da segunda fase da rehabilitación da antiga zona industrial sita no lugar da Ribeiriña e a segunda fase do proxecto de regeneración ambiental do ecosistema da Xunqueira, Praia do Areal. Neste segundo caso, unha segunda fase na que se contempla a conservación e rehabilitación das naves. Por iso, estes son os acordos que se piden nesta moción: instar ao Goberno do Estado a incluir nos orzamentos xerais do Estado partidas para estas dúas segundas fases e instar ao Goberno da Xunta a exixir do Goberno do Estado o incremento da totalidade dos orzamentos destinados a Galicia. A Partido Socialista, intervén. Ben, por parte do Goberno intervireu. Nos puxemos en contacto e creo que saliu na prensa hai xa bastantes meses coa diputada de En Marea, Yolanda Díaz, e coa cal
tivemos unha conversación, levamos a de visita ás naves e explicamos a situación na que se atopaban e, por lo tanto, finalmente, eso desembocou na presentación dunha emenda por parte do grupo parlamentario de Marea nos orzamentos do Estado. Unha emenda redactada polo Goberno e na que se propón, efectivamente, a inclusión dunha partida orzamentaria para a rehabilitación das naves dos areos e a segunda fase, digamos, da regeneración das xunqueiras, propoñendo tamén pois, que se transfiran os cartos que serían empregados no derrube das naves, que se transfiran a súa rehabilitación e que, por lo tanto, se manteña a partida, porque sabemos que sí se van a derrubar parte delas, pero non as que están protegidas por patrimonio, e existen pois argumentos suficientes porque a Dirección Xeral de Costas enmarca na súa área de actividade e actuacións para a sostenibilidade pois un objetivo estratégico que é a protección e recuperación dos sistemas litorales e no seu apartado 1.2.2 a recuperación do patrimonio cultural vinculado á costa. E nos consideramos que, bueno, a sección 1.2.1, protección e restauración de yacimientos arqueolóxicos litorais e ou construcións e elementos tradicionais vinculados coa costa. Nos pensamos que se enmarca perfectamente dentro deste objetivo da propia Dirección Xeral de Costas a rehabilitación das naves dos areos e, por lo tanto, propuxemos esta emenda que a día de hoxe pois está un pouco, a verdade que non teño información de última hora, pero un intento do Partido Popular e de Ciudadanos de retirada, pero todavía non se efectivizou, esperamos que non chegará. En todo caso, sí hubo ese traballo por parte dunha diputada galega, nacida en Galicia, por suposto, e que fixo ese traballo a petición do Goberno Municipal. En canto as actuacións previstas para a Esplanada Ribeiriña, sabemos que é moi difícil que nos concedan as dúas obras no mesmo ano. Xa se ten explicado aos membros desta corporación que conversacións co xefe de marcación de costas se propuxo, polo menos, a decentar a zona e eliminar os riscos para a integridade física das persoas e, sobre todo, de nenos e nenas. Por desgracia, ali tristemente xa tuvo lugar un incidente penoso e lamentable que foi a morte de un rapaz, como ben saben. Pois, para evitar calquera risco, se un día o peche xa está roto e a situación de perigo existe e, por tanto, por lo menos facer unha proposta de restauración mínima da pavimentación para evitar estes riscos e recuperar, dentro do que cabe, esta esplanada para o uso público e o disfrute da paisaxe que desde ali se pode contemplar, non? A retirada de todos os escombros que habría que sacar dali é un orzamento moi elevado e unha obra dificultosa, entendemos que por ahora non será posible e, por lo tanto, tampouco propuxemos esa emenda. En todo caso, tampouco vamos a ter problema en apoiar a moción do BNG, porque, bueno, se viñeran todo, pois se viñeran efectivamente moitísimo mellor para o Concello, non? E en canto seguindo nas naves dos areos, pois, bueno, sabemos que, ainda que non existe un proxecto ainda aprobado, pois algunha actuación sí se podría facer si cando se acabe de solucionar a situación de está subyúdice en canto ás dúas concesións que hai na zona. Sabemos que son, bueno, todos coñecemos a antigua discoteca Húmenon, pois de aí hacia adiante unha concesión e de aí hacia atrás outra. As dúas ten dificultades diferentes para a súa recuperación para o uso público, digamos, pero tamén estamos un pouco pendentes de que se resolvan a favor do interés público e, bueno, se é posible, pois tamén respetando os intereses dos propietarios, que cada un ten unha pois, digamos, unha casuística diferente e, bueno, que ven desde moi antigo, realmente, a problemática que se dou nesa zona. Pero, bueno, vamos a aprobar a moción. Bueno, vamos a votar a favor. Supoño que aprobarla para o Partido Popular. Bien, nosotros vamos a votar en contra, básicamente, por dos cosas. Es curioso, el BNG siempre se consigue algo gracias a ellos y cuando no se ejecuta, pues es culpa de los demás. Pero si son ustedes tan buenos y tan fabulosos, creo que todo tiene que estar hecho ya desde hace mucho tiempo porque habrían hecho una gestión maravillosa. La realidad es la que es. La realidad es que todas estas actuaciones que se han hecho son gracias a las gestiones del Partido Popular y cuando gobernaba el Partido Popular. Pese a que les pese, por mucho que las cosas son como son y los hechos están ahí para demostrarlo. Y en cuanto a las inversiones del gobierno del Estado, realmente todos somos conscientes de la situación económica que se está pasando, lo que lleva a recortar de presupuestos y tratar de ser eficiente
en todas las aplicaciones presupuestarias para sacar el máximo provecho, lo que redunda muchas veces en circunstancias que nadie son deseables, pero que revierten en reducción de inversiones, lo que no quiere decir que realmente nuestro concello no tenga que tener inversiones, ni nuestra comarca, pero creo que eso ya trasciende lo que es el ámbito local y la capacidad de gestión de los distintos gobiernos locales. En nuestro caso, teníamos una inversión comprometida que quedó en suspenso desde el momento que se cambió de criterio y se quiso hacer un nuevo proyecto de conservación de la zona de la Junquera, lo que llevó realmente que creo que fue en septiembre del 2015, demarcación de costas, lo que manifestó, y así a mí me lo han comentado, es que ellos no estaban en contra de ninguna modificación siempre y cuando se garantizara la inversión correspondiente y se presentara un proyecto al respecto. Luego, no sé las gestiones que se han hecho a nivel de la corporación local, pero sí que lo que tengo claro es que una actuación que hoy estaría encaminada de una forma que nosotros entendíamos que era adecuada, hoy está en suspenso y probablemente la inversión no sabemos qué fin tendrá, pero la responsabilidad no es del gobierno del Estado, realmente en su momento presupuestó el dinero, presupuestó un proyecto y ahora si está parado, ralentizado, perdido, es la responsabilidad del equipo de gobierno que está gestionando hoy en día las inversiones de la concello. Sí. Sí, no, como propuesto, sí. Ben, desde logo que sí, é responsabilidade do Goberno do Estado que haxa investimentos ou non haxa investimentos na comarca e na localidade. Desde logo que é o 90% da responsabilidade. O cambio no proxecto débese a que no momento que se presentaron as alegacións pertinentes con respecto a él, cando houbo ese período de alegacións, non se admitiron as alegacións presentadas non solamente polo BNG, sino pola Asociación de Arquitectos de Galicia e por moitas outras persoas, polo Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e por outras entidades que consideraban necesaria a conservación desas naves porque forman parte do patrimonio e estaban protegidas por patrimonio. Se daquela se aceptasen as enmendas, non teria habido ningún problema. Os problemas que a cuestión de que se paralizara a segunda fase, bueno, vostede evidentemente pode dar ese argumento. Eu, a verdade é que non o creo, sinceramente, non creo que ese sexa o motivo polo que se paralizou a segunda fase. Porque non houbo ninguna modificación no proxecto da Ribeiriña e, sin embargo, leva paralizada a segunda fase bastante tempo. Por lo tanto, aí non hai argumentos que definan o motivo polo que paralizalo. Así que sí, a responsabilidade do Goberno do Estado. Efectivamente, estamos nunha época de crise, pero a crise non xustifica este recorte dun 34% nos investimentos do Estado en Galicia. Esta segunda fase das Xunqueiras é necesaria, porque ademais as naves van caer, o sea, se non se actúa en moi pouco tempo sobre elas, ao final non vai haber nada que recuperar. O tempo aí, desde logo, é un factor importante. E eu ignoro se o Goberno municipal tivo oportunidade de facer algunha xestión e deixou de facela con respecto a iso e, polo tanto, se tamén hai responsabilidade do Goberno municipal en que non se execute ou en que non se orzamente a segunda fase das Xunqueiras. Pero, desde logo, teño claro que a responsabilidade fundamental é do Goberno do Estado. Dicía vostede con ironía ao principio que parece ser que os logros que son do BNG e que realmente non é así, que os logros foron do Goberno do Estado. Explíqueme vostede entón como resulta que eses logros do Goberno do Estado agora quedaron paralizados. Se tanto interese tiña o Goberno do Estado, tiña que ter executado xa esas segundas fases. Esas primeiras fases fixéronse precisamente porque había gobernos en minoría e houve a oportunidade de sacar un beneficio diso, e nada máis. Partido Socialista. Bueno, eu vou explicar que me vou abster na moción, vou explicar. Eu non tería inconveniente en votar estes acordos, pero eu non vou votar a favor da moción ca exposición de motivos. E quero que me entendades, simplemente non tería problema se a moción, se me poñen os puntos aí os votaría a favor, pero que a exposición de motivos que aquí ven, o Partido Socialista vais a abster.
Ben, nos non entramos a realmente a valorar a exposición de motivos e valoramos únicamente os puntos e por eso votamos favorablemente. Pero a exposición do portavoz do Partido Popular non se sostén de ninguna maneira e é unha argumentación realmente increíble. Antes o comentamos, o Partido Popular no goberno aprobou un plan xeral onde as naves eran un terreo dotacional. Protexeron, fixeron unha ficha de protección do patrimonio das naves as máis antigas, as que están pegadas ao Ponte San Antonio. E agora, creo que é a primeira vez que públicamente o Partido Popular admite que está de acordo co proxecto de Costas de derogar as naves, porque o anterior alcalde nunca o fixo que eu lembre, sempre decía Costas quere, e botaba un pouco balóns fora, dicindo que Costas quería tirar as naves. É algo alucinante que o que ti mismo legislas ou, bueno, aprobas a protección dunhas naves, despois aceptes que as derrumben tranquilamente. Non ten ningún sentido, non ten ningún sentido. E acabo de explicar na miña primeira intervención, e eu creo que vostede está cansado de sabelo, que as naves siguen en proceso judicial e todavía Costas non recuperou a súa propiedade para interese público. Por lo tanto, o proxecto non se podía ter levado a cabo de ninguna das maneiras, nin por moito interese do goberno, nin pouco. Si é posible que se resolva en pouco tempo, esperemos que sí, eso é polo menos a información que temos do xefe da demarcación de Costas, e en ningún momento ninguna actuación deste goberno paralizou ninguna actuación, ni moitísimo menos. E, en todo caso, a proposta de enmenda que fixemos, acabo de explicarla, vai en que se leve adiante a regeneración ambiental desta zona da Praia dos Areos e, sin embargo, o que estaba previsto que fora invertido na súa totalidade na destrucción e derrube de todas as naves, pois unha parte dos cartos, polo menos, se deixen para rehabilitar esa estructura e despois o Concello se buscar outro tipo de financiación para internamente dotarlo do que se aprobe neste pleno, sexa a idea que sexa a que salga da cidadanía ou de calquera de nós que estamos aquí a que se leve adiante. Por tanto, a súa intervención é que non ten ningún sentido, non ten pés nin cabeza, perdón que te diga, señor Durán. Tengo palabra. Bueno, mire usted, yo no sé si tiene pies ni cabeza. La realidad es que yo no es la primera vez que manifiesto en este pleno la idea que tengo de la regeneración de la frontera. Ya esto vino debatido en otra moción y ya manifestamos que nuestra idea realmente entendíamos que era, para nosotros, en nuestro entender, era más viable de todos los tipos recuperar lo que es la marisma. ¿Sí? Recuperar la marisma supone eliminar las construcciones. Derruir as naves que están protegidas por patrimonio según a ficha que crearon vostedes mesmos. Y el proyecto que había era en ese sentido. Todos sabemos a estas alturas porque las cosas están paralizadas. Es cierto que hay un tema administrativo de determinación de propiedad, pero también es cierto que las ejecuciones iban a estar parcialmente ejecutadas y no fuera porque está todo. Se cambia de criterio, se termina otra acción y demarcación de costas lo que establece o lo que determina o lo que el criterio que sigue es que no es contrario a ningún tipo de actuación, que sí que se recuperan las naves, tienen que estar dedicadas a temas relacionados con el mar y que sí que realmente si quieren recuperarlo hay que presentar un proyecto de financiación. Si no se presenta y no se gestiona, las cosas están como están, no hay más historia. Por mí que empece mañana, o por cierto de regeneración, pero bueno. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, aproba esa moción e pasamos ao seguinte punto na orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE relativa a adoptar unha política de prezos conforme ás circunstancias económicas de xubilados e pensionistas. Isto ven a conto, aquí argumentase sobre a piscina. Biacua deixa agora no mes de maio, pero colla a xestión como sea ou colla a concesión a empresa que sea, o que se propón é que actualmente para persoas maiores de 60 anos hai uns descuentos, pero o que se propón na moción é que as persoas que están xubiladas e pensionistas e son menores de 60 anos tamén se podan acoller a esos descontos. Nesto está incluído pois as incapacidades pode ser incluso de persoas de 40 anos menos ou máis, que estas persoas poden incluso estar cobrando menos que algúns dos maiores de 60 anos que podan ter igual unha paga pois menor, non? Entonces, o que se pide nos acordos é que este Concello estableza nas ordenanzas que regulan este tipo de actividades a adopción dunha política de prezos conforme as circunstancias económicas de xubilados e pensionistas,
que mentres non se aproben definitivamente por as modificacións oportunas nas ordenanzas, o Goberno estableza para o caso da piscina municipal un precio aceitado ás circunstancias dos xubilados, que nos precios da programación das diferentes actividades que se programan desde o Concello sempre se contemple un precio reducido para este importantivo. Gloria. Sí, boa noite novamente. Vamos a ver, a explicación que acaba de facer a portavoz socialista, claro, meteu aí un dato que en ningún momento nin na exposición de motivos nos acordos aparecía, que era o tema dos pensionistas estes por enfermidade e demais, non? Aquí, lendo a exposición de motivos, a conclusión lógica que se chega é que se está falando dos xubilados e pensionistas, e despois, incluso, nun dos acordos fala única e exclusivamente dos xubilados, non? Que di que mentre se aproba definitivamente o pleno por espacios oportunas, nas ordenanzas, pois que a piscina municipal teña un precio aceitado para xubilados. Entendendo por xubilados unha persoa pois, que efectivamente rematou a súa vida laboral e está cobrando unha xubilación. Ben, nós entendemos que a día de hoxe en todos os prezos públicos hai a posibilidade, e así está recollido nos prezos públicos do noso Concello, a posibilidade de atender a situación económica de todas as persoas. E a nos parece moito máis xusto que isto sexa así. E non podemos meter a todos os xubilados así en xeral nunha situación, ainda reconhecendo que efectivamente na Galiza as pensións son as máis baixas de todo o Estado español, sí que é certo que hai xubilados e pensionistas que teñen unhas pensións moi boas. Incluso hai xubilados e pensionistas que teñen a día de hoxe pensións que están por riba do sueldo medio de calquer traballador. Por lo tanto, a nós non nos parece que se poda facer unha política de precios así en xeral a todos os xubilados e pensionistas, senón que o que ten que ser é o que xa se fai nas ordenanzas, nos precios públicos do Concello, que é atender a un baremo de ingresos, unha serie de como sería isto? Bueno, axudas fiscais, bonificacións, efectivamente, bonificacións nos precios públicos ás persoas que teñan efectivamente pensións moi baixas e ese tipo de cousas. A nós nos parece que eso sería o correcto e non é tal como está plantexado aquí. Polo mesmo? Bueno, sí, de feito, no primeiro acordo, conforme as circunstancias económicas de xubilados e pensionistas, pensamos que aquí realmente o que quería decir era tendo en conta o nivel de renda, que é o que nos, en principio, consideramos que tamén é en conta. Claro, o que pasa é que é certo que conforme as circunstancias, que non vos referides en concreto ao nivel de renda, senón a situación claro. Claro. Nós tamén consideramos que ter en conta o nivel de renda é importante. Os mesmos motivos que comentaba o Concello do BNG, creemos que é importante que non todos os xubilados teñen os mesmos ingresos, non? Por xubilación, entonces, claro, pode ser certamente injusto. Por Partido Popular? Nosotros estamos de acuerdo con los términos de la moción, vamos a votar a favor. Grupo Socialista? A ver, pensionista é unha persona que ten unha incapacidade, ese é un pensionista tamén. Unha persona de 36 ou 46 ou é un pensionista igual. Hai persoas que, o que se di aquí na moción, máis ou menos, é que hai persoas de 60 anos que teñen a bonificación, que aquí o pon, que eu teño os precios aquí da oficina, independentemente, máis de 60 anos, hai un abono, aí están aquí os precios. Hai persoas de 60 anos que efectivamente ainda poden estar en activo e incluso cobraren bastante máis que calquera persona que teña unha incapacidade total, absoluto, ou que sexa. E total, seguramente será o 55% do que cobraba, por o cal seguramente é bastante inferior. Eu, non sei, creo que está bastante claro, eu entendino e tratín de expoñer o que estou dicindo. Problema? Bueno, en principio nos imos abster, pero co compromiso que vamos facer esa revisión de todos os precios públicos, tendo en conta,
certamente pois, este tipo de variables. Sobre todo, o que comentabas agora dos maiores de 60 anos, é certo que non se ten en conta o nivel de renda. Entonces, darlle unha volta a todo isto parece que é importante, pero sin asumir exactamente estes compromisos. O Partido Popular. Ben, votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Aprobase. Pasamos ao punto 18, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para aumentar a seguridade do noso concello. Hai outra moción, o número 21, que é unha moción do Grupo Municipal do PER relativa á inseguridade no noso concello. Ainda que os acordos son sensiblemente diferentes, a temática penso que é a mesma e, se les parece ben, a debatimos. No, ben, pois entonces empezamos co do BNG. E explico por que non, porque a mí parece que tanto os acordos como a exposición de motivos da moción do Partido Popular non ten nada que ver co que nós aquí falamos, propoñemos da nosa. Ben, na nosa moción o que facemos referencia é a serie de vagas, de roubos que houve en estabelecimentos comerciais hostaleiros nos últimos tempos no noso concello, que están causando unha gran preocupación non só no sector comercial, sino no conxunto da ciudadanía, e o máis preocupante de todo isto é que se está trasladando unha sensación de absoluta impunidade ante estes feitos, porque non se observa ningún tipo de reacción nin por parte das administracións públicas, nin por parte das forzas de seguridade. Entón, nese sentido, nós o que facemos é unha proposta de acordos a tomar na que o primeiro sería que o Goberno Municipal desenvolverá no exercicio das súas competencias e responsabilidades as accións oportunas para facer de frente a esta situación. E para tal fin, entre outras cousas, propoñemos que acometa os reaxustes necesarios no funcionamento da Policía Local e que coordine con outras forzas de seguridade do municipio e, nomeadamente, co Guardia Civil, as melloras necesarias para facer frente a esta situación. En ese sentido, nós o que proponemos é unha cousa moi concreta, que é a convocatoria urxente dunha xunta de seguridade local. Pódese aquí argumentar que eso pode non solucionar nada, que xa dentro do goberno están en contacto coa policía local e coa Garda Civil, pero aseguro-vos, e aseguro-lle ao goberno municipal, que a plasmación pública de unha reunión entre as forzas de seguridade, a Policía Local, a Garda Civil, co Goberno Municipal, dicindo vamos poñer esforzos destos, é un símbolo, é unha sinal a ciudadanía de que algo se está facendo e, polo tanto, esa sensación de impunidade e de que aquí a xente está facendo falcatruadas e non pasa nada, pois por cando menos se contrasta, porque tamén na seguridade pública moitas veces tamén é cuestións de como se percibe esa seguridade, non? E a día de hoxe, insisto, a percepción é que non se está facendo nada. E, polo tanto, esa era unha das propostas concretas. E outra ten a ver co tema da Guardia Civil. E aquí quero parar un poquinho máis, porque pareceme que esta proposta do BNG foi mal interpretada, e eu penso que intencionadamente. Aquí se pon na moción do BNG cal é a nosa posición, que é coñecida porque é pública por parte do BNG respecto dos corpos de seguridade do Estado español. A nosa proposta, todo o mundo sabe, a sustitución dos corpos de seguridade do Estado por unha policía galega propia que asuma todas as competencias dos distintos corpos de seguridade e que, polo tanto, pode haber unha coordinación, unha eficacia máis grande, porque de todos tamén é coñecido que moitas veces a existencia de distintos corpos que se encargan do mismo cometido, pois eso vai en contra da súa eficacia, e a maiores tamén todos conocemos como un destes corpos, que é a Garda Civil, é un corpo militarizado e que ainda ten moitos resaibos do pasado que para nós tamén había que eliminar. Entón, nese sentido, todo o mundo sabe que a nosa proposta estratégica é a sustitución destas forzas de seguridade por unha policía propia. Ora ben, nós sabemos tamén que isto é unha perspectiva a longo prazo e no futuro. E, por tanto, no día de hoxe sabemos que estas son as forzas de seguridade que hai aquí e, por tanto, nós non estamos en contra de que nin estamos propoñendo aquí que se elimine o cuartelillo da Guardia Civil que temos aquí. Non, o que estamos propoñendo é que aquí houve un acordo entre o Concello da Pobra do Caramiñal e o Ministerio do Interior, concretamente coa Garda Civil, para a cesión dunha instalación municipal para dar un servizo que non se está dando.
E, por tanto, nós o que decimos é que hai que exixir o cumprimento dese acordo. E, senón, evidentemente, habrá que actuar en consecuencia. E ese actuar en consecuencia é evidente que aquí se pon como unha medida de presión para negociar, por decirlo de alguma forma, que a Garda Civil. Eu tamén teño que decir que a día de hoxe, e hoxe, concretamente, abreuse, despois de moitos anos, a porta do cuartelillo da Guardia Civil que daba o Adro do Carme. Curiosamente, hoxe que esta moción ven a pondo. E ali pude falar co cabo ao cal. Hai que agradecer o traballo que está facendo, o único Garda Civil que está no día a día aquí neste Concello. Hai que agradecer o traballo que está facendo. Hai que recoñecer públicamente, e aquí decirlo, e o BNG vai facer, que grazas ao traballo deste cabo se vai abrir novamente, e ao seu interese, se vai abrir novamente cara ao público, e non aí metido por onde está ese cuartel. É que el personalmente está amañando, pintando unha instalación municipal. E tamén hai que decir que nós o que queremos é que a dotación que ten que existir neste Concello, que son, a día de hoxe, 3 números, que se cubra. Hai 2 que están xubilados. E dende aquí tamén quero decir públicamente e largarle un gran cariño e un gran aperta a Eduardo, a Guardia Civil, que moitos aquí conocemos, porque eu teño pasado moi bons momentos e que está pasando unha situación moi difícil no persoal. E agardo que se recupere pronto. Pero, dende logo, mentras Eduardo non se recupera e outro número non se recupera, por tanto, están de baixa de longa duración, o que non pode ser é que non se este cubrindo eses postos. E, por tanto, nós aquí o que exiximos é que, ante esta situación que está habendo no pobo, que dende a administración pública se faga todo o posible para facer diferente. Creo que a posición é bastante clara. E nada ten a ver con que o BNG quera pechar ou eliminar a Guardia Civil deste Concello. Para o Grupo Socialista? Eu vou votar a favor. A seguridade, pois sí, está sendo un problema nestes momentos, pero tamén a xusticia tamén os apresa e os solta rapidamente e, por tanto, a ver, que hai que ter, por lo menos para a disuasión, non hai que ter máis números e máis Guardia Civil aquí presente, e que a subida é un problema para dar cobertura pois a todos os comercios, bueno, a todas as persoas. Ben, se é unha moción que se repite, ainda que en outros términos, que acaba de dicir o portavoz do Grupo Socialista. As forzas de orde no noso Concello están funcionando, tanto os municipais como a Garda Civil, e están realizando detencións das persoas que se dedican a realizar este tipo de actos delictivos. Por lo tanto, o problema pode estar a outros niveis. Situacións como esta se teñen repetido, e xa o temos falado no pleno, pero volvemos a falarlo. Outras veces, ao largo da historia, cando determinadas persoas chegan a unha situación na súa vida, debido normalmente, ou casi no 100% dos casos, a drogadiccións que se comportan desta forma, no que non lles importa nada e lles importa moi pouco que os collen, que os leven presos, mentras teñen a oportunidade de conseguir os cartos que precisan para satisfacer a súa adicción. Nós non consideramos necesario convocar a Xunta de Seguridade Local. A Xunta de Seguridade Local veñen distintos componentes, e non queremos que sea necesario. Si é necesario, as reunións continuas que se producen entre o xefe da Policía Local e os representantes, o comandante da Garda Civil de Boiro, e se é necesario, pois, a veces ter contacto con eles, ter reunións nos tamén ca Policía Municipal, e non vemos que o fallo este sendo a ese nivel. A estrategia que se utiliza, pois, a determina o propio Corpo da Garda Civil. Aquí, efectivamente, só está o cabo no destacamento, que eu non sei se pinta ou non pinta, si sei que nos ten reclamado o arranxo do tellado porque ten infiltracións, e estamos valorando a posibilidade de incluílo nos vindeiros orzamentos, e, por lo tanto, non sei que estaba dicindo, o número de patrullas que circulan por as ruas do noso Concello o sabe a Garda Civil, o sei eu porque me contan, e non vou decir como funciona porque creo que é unha estrategia policial que eles deben determinar para poder atrapar a estes delincuentes que actúan normalmente pola noite, ainda que non a veces xa pola noite, porque chega un momento en que, como saben que van a ir presos tarde ou temprano, e por desgracia para eles van a ter que pasar un período longo na cadea, pois é suficiente. Se demostrou varias veces de que foron detidos estas persoas, e, polo tanto, esa situación de inseguridade se crea
con determinadas declaracións e porque a xente se cansa e é a veces pois normal que cando nos toca pois nos doe moitísimo e nos sentimos moi agredidos na nosa seguridade, nos nosos bens e doe, non? Tamén o temos comentado, a metodoloxía que empregan. Aquí tamén ten habido algún roubo que non foi dese tipo de persoas, sino de alguna organización máis preparada, digamos, máis, non sei chamarlle profesionalizada para o tema de roubos, que por sorte nos afectan pouco. Pero este tipo de roubos pequenos que rompen o escaparate da tenda, rompen unha porta que se entran en 2 segundos e escapan, evidentemente, nunha noite se poden facer 20, ainda que teamos 20 patrullas no concello. Pero, bueno, o éxito das forzas de seguridade quedou demostrado nos últimos días, sobre todo, que deténdose xa por varias veces a estas persoas. Nos preocupa moitísimo esta situación e non solamente estamos pensando en meter a esta xente na cadea, sino que creemos que hai que facer outro tipo de iniciativas que teñan máis que ver ca prevención. O se mo explicaba pois moi ben a Concelleira de Educación, falando con ela deste tema, da necesidade que hai de mellorar o ensino, o sistema educativo, non crear persoas que rapidamente podan seguir este camiño inadecuado, hai que formalos, hai que poñer máis disposición de psicólogos, de pedagogos, das persoas que fagan falta nos institutos e nos colexios para que esta xente se aparte dese camiño, porque a non nos doe que esa xente teña que ir para a cadea porque teñen familia, por moi malvados que os considere a xente que sufre os seus crímenes, os seus actos delictivos, teñen familia e sufre a xente que ten que ver como un familiar que se vai para o cárcere. Creo que debemos de pensar todos e todas, non solamente o grupo de goberno, sino todos, que accións podemos levar a cabo para intentar, non sei, rehabilitar esta xente e que non acaben todos sempre no cárcere e hasta que nos esquezamos deles. Hai moitos que están ali, hai moitos que morreron ali deste povo, por desgracia, e que sufrían pois esa adicción que unha praga na nosa vila se cadra máis importante que noutras. En canto ao segundo punto, se por lo menos se dixera que se vai exixir o cumprimento dos acordos e quedarmos aí, pero o que din é o que din. Esa amenaza velada da recuperación de inmoble a nos non nos agrada e eu entendo que cause confusión e que non resulte entendible por todo o mundo que se pone eso aí. O cumprimento dos acordos terán que levarlo a cabo, por suposto, e o están facendo da maneira que poden. Manteñen o cabo e as patrullas circulan a diario e cando se dá a circunstancia de que non hai garda nocturna, pois a Garda Civil o sabe e, por lo tanto, acude máis ao noso concello, non só de Boiro, teño que dicilo, sino tamén de Porto do Son, e en ocasións, como me ten informado, bastantes máis patrullas das que podíamos imaginar. Por lo tanto, o voto do grupo de goberno vai ser contrario á moción. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, yo creo que todos coincidimos que las circunstancias que rodean estas últimas semanas o meses a nivel de seguridad y de convivencia en nuestro concello no son las más adecuadas y creo que ninguno deseamos que esto siga ocurriendo. Nosotros ya en su momento presentamos una moción al respecto hace creo que cerca de un año donde todos nos decían que era algo recurrente, pero ya advertíamos de lo que estaba ocurriendo. Ya en aquella ocasión el Bloque, creo recordar, también propuso la celebración de la Junta de Gobierno de la Junta de Seguridad, que creo que no se realizó desde aquella, pero bueno, es una potestad del alcalde hacerlo, adoptar las medidas necesarias y precisas que le estime oportuno para mejorar esos niveles de convivencia y de seguridad. Con respecto a la moción, bueno, fuera de como siempre, de la exposición de motivos que todos tenemos claro su sentido a nivel de la Fuerza de Seguridad del Estado y sobre todo de la Guardia Civil, no es nada que nos sorprenda a nadie, sí que nosotros no vamos a votar a favor de cerrar el cuartel. Ustedes, bueno, o el despacho auxiliar que tenemos en nuestro concello, usted mismo ahora aclara que no es su intención, pero lo que ponen es lo que ponen. Si quieren, lo sacan y no tendríamos ningún reparo al respecto, pero creo que lo que pone es lo que pone, independientemente de que ahora lo que nos digan es una cosa contraria. Y con respecto al nivel de la seguridad, nosotros llevamos una moción similar donde ponemos que realmente hay que incidir en, creo yo, medidas preventivas. Está claro que cuando
cuando las fuerzas de seguridad actúan se ve, y las detenciones, después el sistema jurídico que tenemos pues permite lo que permite, que muchas de las cosas que a ninguno nos gusta que ocurran, pero que es una realidad como salvaguarda de los derechos fundamentales que nos hemos dado a todos. Creo que lo que nos falla son las medidas preventivas. Creo que tenemos que mejorar los medios, cambiar de estrategia, y creo que ahí sí que no podemos estar, creo yo, con este tono complaciente que últimamente estamos teniendo, porque la sensación de cada uno de los vecinos cuando te entran a casa no creo que sea muy agradable. Yo no lo he vivido nunca, bueno, en mi negocio sí, pero no a nivel de domicilio particular, pero no creo que sea una sensación muy agradable que recurrentemente te entren. Creo que en ese sentido tenemos muchas cosas que hacer y muchas cosas que mejorar, y no contentarnos con que se actúe después. Creo que el gran éxito, la gran baza de todo esto es actuar de forma preventiva, tener más patrullas en la calle, más gente que actúe de forma disuasoria y más medios. Yo entiendo que es difícil, porque todo es difícil, porque realmente no puedes tener una persona detrás de cada uno de los sospechosos que pueden actuar en ese sentido, pero sí que creo que es responsabilidad del gobierno adoptar las medidas oportunas y necesarias para ello. Creo que a la vista está que las estrategias todas que se han adoptado, me supongo que algunas habrá adoptado, no están dando los resultados oportunos, y eso es lo que tenemos que mejorar y cambiar y asumir cada uno la parte de responsabilidad que tiene al respecto. Sí. Ben, vou dar lectura ao segundo acto. Dic textualmente: o Goberno municipal exixirá o cumprimento dos acordos tomados co Ministerio do Interior a respecto do funcionamento e cesión das dependencias municipais con sede do destacamento da Garda Civil, coma. O sea, o Goberno exixirá que funcione o destacamento da Garda Civil. Eso é o que pon o acordo do BNG, o que solicita o BNG, que o Goberno exixa ao Ministerio que os acordos e que, por tanto, que o cuartel que hai aquí, que funcione. Eso é o que estamos poñendo aí. Non estamos dicindo que se peche. Ora ben, despois da coma, o que decimos é exercendo o dereito á recuperación do inmóvel para uso municipal se non se cumplen os objetivos de cesión. Eu me pregunto se calquer inmoble municipal que é de todos os vecinos e vecinas se cede a calquer organismo público ou privado, a unha asociación para o desempeño de calquer tipo de actividade, e ao longo do tempo deixan de exercer esa actividade, o goberno municipal, o concello, non vai só a facer exercer o dereito a recuperar o inmóvel. Pregunto. Ben, isto é aclarar isto. E segundo, nós, dende logo, na moción non fixemos ningún tipo de valoración nin de xuicio a respecto das persoas que delinquen, en ningún momento. Por lo tanto, non entendemos para nada a intervención do señor alcalde centrada na problemática a respecto das persoas que delinquen e a problemática, efectivamente, que están sufrindo eles en carne propia. Nós non entramos a xulgar eso. É evidente que está habendo un repunte no consumo das drogas, é evidente que houve unha baixada no todo o traballo que se fixo durante os anos 80, fundamentalmente, principio dos 90, a respecto da concienciación social da problemática da droga. Eso é evidente, e, por lo tanto, nós aí non temos nada que dicir. Nós centramos a moción e a intervención que fixen eu ao principio na sensación de impunidade que hai na cidadanía. Na sensación de impunidade que hai na cidadanía. E, por lo tanto, nós o que proponíamos non é aquí encerrar a los delincuentes, leválos á cárcel, aos pobriños co que padecen. Non, nós non estamos dicindo eso. Nós as propostas que fixemos aquí foron que dentro do goberno municipal se trasladen mensaxes á cidadanía de que se está facendo algo e que, por lo tanto, trasladar unha mensaxe de tranquilidade no sentido de que aquí se están tomando cartas no asunto, ainda que eso xa sabemos que poda que non teña ningún tipo de efectividade. Ahora ben, tamén eses delincuentes habituais, si ven que públicamente se di non, a partir de ahora, cuidadito que vamos a estar moi arriba, polo menos, porque así xa pasou outras veces, polo menos durante un tempo, se relaxan un pouco ou, desgraciadamente, van a outros concellos a seguir cometendo as súas fechorías. Pero nós aquí, a nosa proposta é que se traslade
unha señal, e por eso facíamos a proposta de xuntar a Xunta de Seguridade Social, unha señal clara de que aquí non estamos mirando para outro lado ni nos ponemos de perfil, senón que estamos tomando cartas no asunto. Eu imagino que, efectivamente, o Goberno Municipal, no exercicio das súas responsabilidades, estará falando coa Policía Municipal, coa Garda Civil, etc. Imagino. Bueno, pois están facendo eso, facedo público, nunha xunta de goberno local e, polo tanto, insisto, se traslada outra mensaxe que é o objetivo da nosa moción. O Partido Socialista, o que se traslada na moción principalmente é que a seguridade non está funcionando. Iso é o que se traslada na moción. Porque é necesario unha xunta de seguridade, porque hai que falar aquí, porque hai que falar lá, é o que se traslada. E a seguridade, repito, está funcionando e o que, non sei, o que temos que facer será transformar o destacamento mellor en calabozos e metelos ali en contra da lei, que xa non sei, se recollen se deteñen continuamente e volven a salir ao pouco tempo, non o sabemos. Ou non pasou recentemente. Pasou, evidentemente. E eu reitero, eso é unha amenaza velada que se ve e que eu, como se fora representante da Guerra Civil, non me gustaría o acordo número 2, e estou seguro que non lles gusta, exercendo o dereito a recuperación de inmoble. Tenemos que presionar para que cubran as baixas que teñen hoxe en día e, bueno, as baixas, a atención ao público se dá polas mañáns e as patrullas circulan polo noso concello. Por tanto, a atención da Garda Civil temos no noso municipio. Nós non vamos a votar favorablemente a moción pola sensación que traslada. E unha reflexión a fago, independentemente dos acordos que poñan na moción, porque non é a primeira vez que ven unha moción deste estilo, e nunca se falou da palabra prevención, a pesar de que ora vostede a cita, señor Manolo Durán, e miramos na súa moción e non aparte a palabra prevención por nada. A veces ten unha capacidade de asimilar as ideas nas exposicións dos contrarios para despois facer a súa, que me deixa un pouco abrallado. Si quer prevención, pois poña e que o Concello realice pois actividades de prevención, o que sexa, que hai cousas que se poden facer e que intentaremos facer. Non vamos a votar a favor porque non queremos trasladar esa sensación á ciudadanía de que realmente hai que mellorar a seguridade cando a seguridade está funcionando, se están detendo as persoas que están realizando estes delitos e, polo tanto, non vamos a aceptarlo. Partido Popular, perdón. Bueno, yo creo que está claro que realmente las fuerzas de seguridad del Estado hacen su actividad por los medios que tienen. Creo que todos queremos que haya mejores medios y que haya más dotación de todo. Creo que es una responsabilidad, sobre todo, creo yo, del gobierno municipal, del alcalde, de conseguir gestionar realmente que todas esas bajas se cubran y tratar de incrementarlas en la medida de lo posible, pero también creo que es su responsabilidad buscar soluciones a los problemas que tenemos, no justificarse pues a la gente que realmente comete los delitos por las causas que los comete, que muchos los podemos conocer e incluso a veces entender, pero no, yo no los comparto. A mí que me preocupa son los vecinos, todos los vecinos de nuestro pueblo que no viven tranquilos, no los delincuentes que cometen los delitos. Me preocupan, pero mi prioridad creo que es la que debe ser, es en todo momento que los vecinos estén tranquilos, que tengan una seguridad y tengan la garantía de que sus propiedades y sus bienes y sus vidas están garantizadas. Por eso creo que algo no funciona cuando la percepción de la gente no es esa. Pero si queremos seguir buscando justificaciones en otras cosas, las justificamos. Pero la realidad es que el clima de inseguridad que llevamos viviendo desde no horas, sino que ahora quizás, aunque tiene un repunte mucho más alto del que ya tenía en meses pasados, pues es más grande. Y en cuanto al tema de la prevención, mire, yo creo que no sé de qué se sorprende, pero bueno, yo siempre hablo de prevención porque creo que es más eficaz que el castigo. Porque el castigo es el que es. Y conociendo como conozco por circunstancias distintas como es la normativa en este país, pues que muchas de ellas yo no comparto, pero que es la que hay y con la que tengo que convivir y realmente aceptar. Creo que la función es prevención y de siempre, pero ustedes son los que tienen que tomar las medidas necesarias para prevenir y para mejorar, sobre todo, vuelvo a decir, la seguridad de la gente que honradamente trabaja todos los días, que ahorra, que vive, que quiere dormir tranquilos y que quieren tener una vida en paz. Y eso es lo que deben de preocuparse. Después, si quieren, preocuparse también de la gente que comete los delitos, que creo que tampoco hay que dejarlos de lado. Nadie, creo yo, que a menos de las personas que estamos aquí, creo que yo no conozco a nadie que quiera que haya que abandonarlos, pero sí que creo que la prioridad es la que es. Por
Sí, ben, novamente decido, señor alcalde, porque nesta segunda intervención dixo xa, así, preguntou, e eu entendo que a que presenta a moción, que queren que fagamos no cuartel da Guardia Civil poñer calabozos. Non, vostede me escoitou o que estou dicindo eu esta cosa. E o acordo concreto que iba no primeiro punto. Neste sentido, parece necesaria a convocatoria urxente dunha xunta de seguridade local. Eso é o que pon textualmente o acordo. Vostede xa dixo que consideraba que non era necesario facer. Ben, correcto, están no exercicio da súa responsabilidade que exercen como corresponde. A nós, que é o que quixen decir nesta exposición, nos parecería que sería unha boa sinal cara a ciudadanía, porque nos guste ou non, este funcionando ou non correctamente a seguridade, que efectivamente nós na nosa moción decimos que non, e o certificamos e o aseguramos en base a que a xa coñecida, que así textualmente, a xa coñecida realidade da nosa Policía Municipal con escasos medios materiais humanos, temos que engadir a situación disfuncional que se está dando que ten encomendada fundamentalmente o mantemento da seguridade, que é a Garda Civil. Xa comentamos que hai dos 3 números que hai no noso concello, 2 de baixa. E, polo tanto, só hai un, e, polo tanto, non 2 que terían que estar patrullando, non están. Por lo tanto, podría estar funcionando, pero reconozcamos que, efectivamente, hai unha situación disfuncional, porque non está a tope funcionando. E, por lo tanto, ese era o sentido isto, non aumentar calabozos, nin andar a golpes con ninguén, nin meter na cárcel a ninguén, sino trasladar unha mensaxe á cidadanía de que aquí se toman cartas no asunto e se fan cousas que se intenta corregir situacións disfuncionais. Se vostede considera que eso non é necesario, que todo está correcto, que aquí non está pasando nada e, por lo tanto, non é necesario facer todo ningún medio deste tipo, efectivamente, é a súa responsabilidade. Pregunta, que mensaxe máis claro se pode mandar que deter aos delincuentes e capturados e poños a disposición do... Que mensaxe máis claro se pode mandar? A ver, señor alcalde, convocar a xunta de seguridade local. É que yo dixen 3 veces. Máis claro, eso de acordo, perfecto. Votos a favor da moción? Votos en contra? Non se aprova a moción e levantamos a sesión. Boas noites. No, pero que te vale, como, mira. Non sei.